Rita Míguez, hoxe toca cambiar roupa do mar, botas do mar, por vir a degustar os vosos produtos tan bons daqui de Soutomaior, da Arcade. A verdade é que sí. Algún día tamén nos tiña que tocar, Algún día tiña que tocar. A roupa dos domingos e acompañar, bueno, os nosos veciños e a xente de fora a degustar o noso produto estrella que é a ostra. Bueno, segundo ano consecutivo que a confradía colabora coa Festa da Ostra. Sí, a verdade é que sí, moi contentos que nos deixen colaborar, darlle o meu agradecemento, contentos porque está resultando moi ben. Estamos preparando os produtos da nosa ría, cada ano cambiamos os platos e creo que unha opción que se lle dá a xente pois que non lle gusta a ostra ou que por calquer circunstancia pois lle senta mal, ter a oportunidade de tomar pois outros produtos da nosa ría excelentes, igual que a ostra. Imagínome que isto tamén é un escaparate para a vosa confraría, non? Sí, nos o que tratamos é de poñer en valor un pouco o noso produto, sobre todo a meixa, que é o que nos dá de comer todos os días, a anguía, que tamén é un produto da nosa cofradía moi bo. Este ano, por primeira vez, sacamos a quisquilla, que é o camarón pequeno. Quixemos darlle a oportunidade e a verdad que está sendo todo un éxito. E, bueno, e aparte, despois tamén temos o choco, que este ano pois decidimos, viñeron varios barcos con trasmallos, entonces están pescando choco e demos a oportunidade de presentalo da mesma maneira que o pulpo a feira. En vez de pulpo, pois choco a feira, e tamén está sendo todo un éxito. Todo este tipo de produtos novos, como ben dices, a quisquilla, o choco, digamos que para a festa ou a partir de agora a propia confraría vai a empezar a comercializalos? De momento é para a festa. A anguía, por exemplo, a anguía xa se está comercializando, a quisquilla tamén a estamos comercializando. É dicir, o choco, inda como temos inda pouca cantidad, aún estamos aí mirando, pero bueno, seguramente en 2 anos ou así seremos capaces de comercializados. Imagínome que hai demanda de sobra, non? Moita demanda, sí, a verdade que sí. Si tuviéramos máis produto, creo que máis venderíamos. Pero bueno, pouco a pouco. Pouco a pouco. Comentábasme antes que ás 5 da mañán deitaxeste non por salir de festa por aí, sino por traballar hasta as 5 da mañán. Sí, a verdade que cando está nun evento destes, gusta que todo sala ben, que bueno, que estar coa xente que lle gusta probar os produtos, pero depois tamén aquela xuventude que disfruta de festas como esta, hasta tantas horas da mañán e, bueno, procuras que este todo ben para o día siguiente poder arrancar con todo correcto e que este, bueno, sin problema ningún. Bueno, pois agora disfrutar do que queda, porque mañán é día festivo aquí en Soutomaior, mañán non se traballa, mañán se descansa. Descansan algúns. Nos mañán tócanos unha marea, aparte vamos a ir a unha zona un pouco que temos que andar bastante e tal, pero bueno, creo que a xente está moi contenta e animar, como decía ben antes, Eva Iglesias a consumir. Noso beneficio todo que saquemos da festa vai ser para comprar semente para de ameixa, entonces, bueno, animar a todos, se non é en un lado e noutro e que, bueno, axudar un pouco a economía de Soutomaior. Pois que a xente consuma non só hoxe, sino que veña sempre a Soutomaior, a ser posible. Que veña a Soutomaior, que veña a Galicia, porque temos uns produtos maravillosos. É dicir, hoxe aquí tocou a Festa da Ostra, dentro de un mes ou así toca en Redondela a Festa do Choco. É dicir, temos festas gastronómicas por toda Galicia que merece a pena vir e probar todo o noso produto.